O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. A ONG Contacto elaborou un censo de mariscadores irregulares en Boiro, no que se integran 52 persoas. O obxectivo deste estudo é facer visible a problemática deste colectivo e a evolución do perfil dos furtivos, que non teñen máis remedio que baixar ás praias para poder subsistir. ONG Contacto lleva trabajando con este colectivo de mariscadores irregulares porque nos interesaban en la medida que son un indicador, un IVO, un indicador verificable y objetivo de emergencia social. Hemos tocado muchas puertas y muchas veces no nos han querido escuchar de que esto es un indicador de que tenemos un problema social y económico que debemos de abordar en la comarca o en un nivel mayor, pero sí de que debemos de poner atención en él. Por eso una forma de hablar de este colectivo de forma objetiva se nos ocurrió aplicar un censo y es por eso que hoy día hemos reunido a la prensa para dar un poco cuenta de cómo ha ido ese censo, para identificar quiénes conforman este colectivo, cuáles son sus características y, bueno, por qué razón están desempeñando esta actividad. Con esto pretendemos de que la gente perciba de que ha cambiado el paradigma un poco, el perfil de quién era el mariscador irregular de hace mucho tiempo, de hace un par de décadas atrás, y que se lo relacionaba con algunas otras lacras sociales, que en este minuto la gente que está en la playa son padres de familia, gente que tiene que pagar alquiler, gente que tiene que pagar sus cuentas, y por lo tanto no tiene otra salida más que recurrir a esta actividad. O único que piden os membros deste colectivo que ven de constituirse en plataforma é poder optar á consecución dos PERMEX nas mesmas condicións que o resto de mariscadores. A solución non é que nos den o PERMEX, é que nos permitan obtenelo da maneira que o teñen os demais. A anterior directiva que había na cofradía non estamos cansados de pedir información a donde nos deberíamos dirigir, pero claro, como nos tiñan tan estigmatizados que estábamos na playa collendo marisco de maneira ilegal, non había forma de enterarse para nada de como sacalo. Nunca había plazas. Ahora resulta que entran familiares dos que xa están dentro. O sea que nunha casa poden comer 2 ou 3, en outras non come nadie. Esta é a realidade que temos na playa todos os días. Tamén nos acusaban de ganar 6.000 euros ao mes. Ojo, 6.000 euros ao mes. Aquí a maior parte de nós, se ganamos 20 euros diarios, agüita. Xa é moi difícil, porque a Policía Autonómica está continuamente encima nosa. E cando che quitan as ferramentas, xa despois o que colles xa non che dá nin para comprar a ferramenta, co cual ao día seguinte non levamos un duro para a casa. Neste sentido, non buscan enfrontamentos coa confraría e conscientes do dano que lles poidan ocasionar, tan só piden integrarse de maneira legal, repercutindo positivamente na economía do propio pósito. Vai para as mariscadoras da cofradía, que non son os nosos enemigos para nada, e, bueno, nos reconocemos o mal que lle causamos, porque evidentemente non cabe duda que tanta xente nas playas, ese marisco, en vez de collelo elas, collémolo nós. Eso é así. Pero hai algo que non se pode rebatir, e é que como personas temos o mismo dereito que elas a comer. Isto sempre e cando reconozcamos o mal que lle facemos, que evidentemente non podemos deixalo. Ahora mismo non podemos deixalo. Non fa máis que mandarnos a policía, cada vez máis. Resulta que agora acúsanos xa fai tempo, que vendemos o marisco por cauces non legales, marisco sen depurar. Pero tamén é verdad que non é a primeira vez que a policía decomisa marisco e o leva para Santiago e o entrega nun convento. Resulta que ese marisco sí pode ir sin depurar e ese cauce é legal, non hai ningún problema. A señora conselleira nunca se dignou a falar ca xente. A policía é a solución para todo. Sabes, o sea, eu entendo que neste país, que parece ser que todos temos dereito a mesmas oportunidades, resulta que na realidade non as temos. A desesperación e impotencia son o pan de cada día destes traballadores que non temen dar a cara a hora de denunciar a súa situación. La playa non la podemos dejar. El hecho, pagamos alquileres, facturas, etcétera, etcétera. Tenemos hijos, los críos también conllevan un gasto y no queda otra.
Estamos viviendo para comer, porque no hay trabajo, señores. No hay trabajo, hay que vivir y comer. Somos humildes y familias honradas, no ladrones ni drogadictos. Es para comer y vivir, nada más. Critican o papel adoptado pola Administración, que en lugar de buscar unha saída formativa ou laboral para este colectivo, dedícase a sancionalos repetidamente, contribuindo aínda máis á súa exclusión social. Neste sentido, dende a ONG Contacto fan un chamamento ao Concello para que adote medidas ante esta situación de emerxencia social. Pouca centola e nécora, pero ben cara. As augas frías e a falla de que se revolva ben o fondo do mar impide que os pescadores traian marisco fresco ás lonxas, o que repercute directamente nos seus prezos que cotizan á alta. Así están estes prezados mariscos da ría nas prazas de abastos galegas a pouco máis de 2 semanas para o Nadal. No mercado de Pontevedra hoxe había ben de centola, pero cuns prezos que xa non son aptos para todos os petos. Pola súa banda, o camarón xa non se lle chega. A boa está para 30 euros, se queres vos, se queres pacotilla, hai de todos os precios. Hai hasta 10 euros o que quer levar cacholos, para o disgusto do día de Navidad, pois leva barata. Ora o que quer comer ten que le pagar. A centola nosa está sobre 30 de aí para arriba xa. A boa, estou falando, despois hai de todo. E agora tamén hai moi pouca, temos la de 30 e de 35, da ría, eu de fora non traballo nada. Só teño pescado e todo, pero todo é de aquí da ría. Non traballamos nada de fora. Hoy la centolla, la buena, 30 euros. La buena, la garantía, 30 euros. Después de ahí para abajo encuentras de todo. Encuentras de 20, de 15, pero bueno, no puedes pretender que sea buena. Está la navaja 12 euros, la almeja babosa 18, la japónica 10, la nécora depende. Yo, por ejemplo, la tengo a 25 de la ría. El camarón a 50, de 50 para arriba. Yo ayer lo tuve a 50 bonito, pero bueno, claro, el camarón depende del tamaño. El camarón es por tamaño. Lo puedes tener a 120, como estuvo el sábado. Eso más o menos son los precios, porque tampoco hay mucha pesca, o sea, no pescan mucho marisco. El problema está ahí también, que hay poco. Pues los precios subiendo, caros y hay muy poquita cosa. Hoy ya salió en lonja 30 euros la centolla y después el camarón según tamaño. Hay muchos precios, pero ya el mínimo de 50, 60. Y la nécora también 30, 35, según tamaño. A cigala de fora véndese entre os 30 e os 50 euros dependendo do tamaño. Os peixes de calidade tamén comezan a incrementar o seu prezo. Hoxe o linguado xa pasaba dos 30 euros. Con este panorama son moitos os que adiantan as súas compras para conxelar para as festas e conseguir así comer marisco no Nadal a un prezo moderado. Bueno, se va vendiendo, sí, se va vendiendo. Sí, ya llevo unos días comprando para congelar. Menos que otros años, porque bueno, la situación tampoco está tan guayante. Pero bueno, la gente de momento está respondiendo más o menos. Más ou menos, nos mariscos estamos defendendo bastante, non é caeón as vendas como antes, porque iso xa non vai volver, pero bueno, dentro da crisis ainda vamos defendendo bastante ben. En xeral, as amas de casa saben ben o que compran, fedellan no marisco para ver se están en boas condicións e piden consello ao seu vendedor de confianza. A partir de aí, compre saber conxelar para que o marisco non se estrague co xeo. Eu hoxe mesmo a compro para congelar. Home, claro, porque despois o día de eso é moito máis cara. Entonces, como esta é de confianza, que é unha persona de moita confianza, prefiero comprarla ahora. Eu a centola encontro cara, pero hai que pagala. Si queremos comer, temos que pagala, que llevamos a facer. Cara e boa. Eu confío que é moi boa. As previsións para os próximos días é que os mariscos sigan subindo os seus prezos e tamén os peixes nos últimos días. Con todo, en Galicia temos unha chea de produtos de calidade para celebrar o que faga falla sen deixar o soldo no xantar dun día. Afeitos a campañas moi boas, os mariscadores de Noia afrontan este ano un exercicio irregular, marcado pola escaseza de berberecho de talla comercial. O desove tardío e a abundancia de chuvias limitaron o crecemento do bivalvo, que supón o principal sustento desta confraría. Que non ven bastante alimentación fitoplancton, e máis desobou tarde, bueno, estas chuvias fortes non axudan tamén, a ver se, bueno, ahora este mes non vai dar crecido, a ver se en febreiro e en marzo vai crecendo e vai dando a talla, porque temos moito berberecho
pequeno, moitísimo, eu xa dixen desde o principio que o 80% era pequeno e un 20% da batalla, bastante grande tamén ao principio, pero é pequeno e, bueno, a vindeira campaña sei que vai ser boa, se non é riada, se tocina, toca madera, non? Pero penso que vai ser moi boa campaña a próxima, pero a ver este ano igual é regular, non? Pero, bueno, a ver se axudan ora os precios en diciembre, e ojalá que sea así, non? Recén comezado o mes de decembro, a confraría ten moitas expectativas na campaña de Nadal, xa que o repunte dos prezos axudaría a manter os ingresos ata febreiro ou marzo, cando se estima que o 80% do berberecho acade xa o tamaño para a súa extracción. Bueno, a acabar diciembre, sí, faremos un pouco de cifras, non? Pero, bueno, é un berberecho moi pequeno, é unha pena, non? É unha pena porque hoxe, concretamente, abrimos en unha zona, o berberecho non está crecendo na parte de arriba de pedras, bueno, hai que andar raspando, como dicimos, se collen 5 e 10 kilos de berberecho, 1,2 kg da meixa, e agora que ven o Nadal, a ver se vale ben, facer un xornal, pero, bueno, aí en xaneiro, cando paremos, que sempre paramos todos os anos, facemos unha evaluación a ver o que se leva feito, non? Ademais das vendas en lonxa, a confraría leva xa 2 anos comercializando marisco en fresco para particulares, grazas á depuradora con que conta. Estas vendas tamén se ven incrementadas durante o Nadal, cando o número de kilos chega mesmo a duplicarse. Cada día igual se venden sobre 80 kilos, ahora en Navidad igual 200 kilos diarios, pero en outubro sobre 80 kilos, e pois en febreiro e marzo tamén 80, 100 kilos, en diciembre sempre se venden 100 ou 200 ou incluso 300, non? Pero, bueno, estáse vendendo produto aos hostaleiros, é máis a xente particular, incluso ora se ven xente da plaza de Noia ou de Santiago, onde sea, pode coller produto aquí, bueno, vendelo, bueno, hai un produto que agora se pode vender, antes non había depuradora, polo menos promocionar o noso produto, non? O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. O novo sistema de vendas posto en marcha de maneira experimental está a dar bons resultados facendo viable a actividade da flota do bou de vara ou incrementar as cotizacións da volandeira. As capturas descargadas nos portos de Rianxo e de Trágobe subástanse conxuntamente en Cambados, establecendo un prezo mínimo de €1,5. A nova medida beneficia a produtores e clientes coa oferta centralizada nun único punto. A xente está contenta polo sistema de venta, porque chegan aquí, deixan as caixas e marchan. Hai o típico que está enfadado por como van os precios, pero, bueno, sabemos que o mercado é o que marca o precio. Non marcamos nós, nin o marca é o mercado. Segundo o patrón maior, esta fórmula contribúe a eliminar a venda non regulada, da que di se ten abusado moito no pasado. Que pasaba antes? Que antes vendíase moito que é por fora, como se sabía a xente da casa e todo eso. E nós queremos evitar eso, máis ben polos compradores e por nós. Nós miramos polo mariñeiro tamén. Por eso fixamos o tema da volandeira, mandámola para Cambados por o motivo de que vemos que alá pode ir a mellor precio que aquí e que o mariñeiro vai ganar máis cartos en ese aspecto. Pero en comparacións, a maioría da xente está contenta por como é o sistema de venta que estamos propoñendo. En canto ás capturas da actual campaña do bou, os mariscadores constatan menor presenza de nécora, aínda que é difícil establecer unha comparativa con campañas anteriores. Por mor, sinala Iglesias da imprecisión dos datos presentados pola anterior directiva. Eso non podemos dicir porque os datos que había antiguamente son ridículos. A ver, como en nécora o ano pasado vendeuse en lonja na primeira semana 64 kilos. Elevamos ahora mesmo nesta campaña, a primeira semana, son 600 e pico de kilos. Iso non sabemos o que é a captura que collían eles a que non. O que din, iso sí que a nécora que non hai tanta como outros anos. A
Hai 3 anos o Club Náutico de San Vicente convertíase no primeiro galego en asistir ao Salón da Rochelle en Francia, unha das principais citas do sector náutico a nivel internacional. As portas e os contactos que entón abriron achandaron o camiño para que agora se poida estar falando da sinatura dun convenio entre a empresa pública que xestiona o Porto da Rochelle, Port de Plaisance e Portos de Galicia. O acordo que se formalizará en breve busca impulsar a mobilidade dos participantes en regatas internacionais, en especial no Arco Atlántico, e fomenta o intercambio de formación entre os profesionais das instalacións náuticas. Desde Fuenterrabía hasta Brest, que digamos todo lo que es esa cornisa de... Hay más de 20.000 o 30.000, yo que sé, plazas deportivas, porque es una potencia tremenda lo que es aquello. Entonces, el año pasado volvimos allí y van fructificando con un trabajo seguido y continuado por parte de Portos los frutos de una colaboración y todo esto. Dai que, ademais de ampliar as posibilidades da actividade dos regatistas con sede en Galicia, o acordo busque atraer fluxos turísticos ás nosas costas. O Concello do Grove xa está explorando esta vía. Sí é certo que nos a través de, destes contactos estamos iniciando algún tipo de conversa con eles, a través deles cos órganos da cidade, co seu concello, para facer algún tipo de promoción conxunta nun futuro, penso que non moi lonxano. A empresa Port de Plaisance xestiona 5.000 amarres no Porto da Rochelle, que sumados aos que existen nos portos do Arco Atlántico ofrecen un nicho de mercado con gran potencial. O que queremos é, con o Club Náutico San Vicente, con outros portos deportivos de Galicia, seguir sendo ese elemento catalizador a Xunta para novas regatas, tendo en conta tamén que unha regata ten un aspecto promocional importante, ten un aspecto de difusión importante das instalacións náuticas da Comunidade Autónoma de Galicia, e iso é un aspecto fundamental, de algún xeito vencellarse a unha instalación das características do porto principal da Rochelle, como antes comentaba. Este convenio, que se formalizará en xaneiro, é o segundo que Portos de Galicia asinen poucos días con outras entidades náuticas internacionais, e que no marco do Salón Náutico de París firmará un protocolo de colaboración coa compañía Primocean, tras a integración de varios portos deportivos galegos na rede internacional Paisport Scales, que lidera a firma. O éxito de edicións anteriores foi unha das principais razóns que levou a Asociación Noé Histórica a volver a organizar o Vai de Tapas. A iniciativa desenvolverase esta vindeira fin de semana, venres 12, sábado 13 e domingo 14 de decembro, coa participación dun total de 15 establecementos hostaleiros da localidade. Esta é unha das campañas que Noé Histórica ten diseñadas para a hostelería e que ten unha repercusión no público pois moi considerable. A verdade é que as dúas últimas edicións tuveron unha participación de público moi superior ao esperado. Esperamos este ano cumprir as expectativas. O funcionamento da campaña é máis ou menos similar ás edicións anteriores. Hai un documento pasaporte que se sella en cada un dos establecementos que participan na campaña e que servirá, ademais, para despois poder participar, votar as tapas para elixir os gañadores e participar nunha serie de sorteos duns agasallos que hai para os participantes. A través desta iniciativa, para que contan coa colaboración doutras entidades, entre elas o Concello ou a propia Confraría de Pescadores, pretenden exaltar un dos produtos locais por excelencia, como é o berberecho. O tempo que dinamizar tamén a importante actividade hosteleira da vila. O produto estrela, como sempre, o noso, o berberecho. Esta campaña, ademais, debe servir de motor patrocinador dos elementos que nos definen en Noia como peculiares. O berberecho, sin duda de ningún tipo, é o máis importante. Noia Histórica sempre aposta por promocionar e poñer en valor os elementos económicos, patrimoniais e culturais que nos definen. Por eso a campaña está basada única e exclusivamente no berberecho como produto estrela.
e queremos que sirva, pois eso, de promoción desta riqueza que temos e que ao mesmo tempo sirva tamén de promoción para os bares. Este ano houve un pequeno problema debido a que, por desgracia, non só para o Val de Tapas, sino para todo o mundo en xeral, a campaña de berberecho está sendo pois moi crítica e tuvemos unha serie de problemas operativos que finalmente solventamos ca colaboración da cofradía e esperamos que se sea, pois, unha vez máis un éxito. Os locais participantes no Vai de Tapas competirán entre eles para decidir quen elaborou a mellor tapa, unha decisión que deberán tomar os propios clientes dos establecementos a través dos seus votos. E visto o visto, atendendo á propia composición dos pratos, a elección será do máis complexa. Por destacar algunha, caldeireta de berberechos, recheo de berberechos en chipiróns, 1000 follas de berberechos, tosta de queixo con berberechos. Pois cada ano intentan esforzarse un pouco máis e salirse do máis habitual, ofrecendo para o público pois algo, unha pequena delicatessen que podan disfrutar este fin de semana. Para os clientes haberá ademais diversos sorteos de agasallos e os locais gañadores optarán a un premio de 250 euros para poder gastar en produtos de Estrella Galicia ou varios lotes de ibéricos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.